Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edio, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina sinxela e eficaz para manter o corpo en movimento. Ti marca o ritmo e eu acompáñote. Comezamos. E como sempre, moi ben acompañado aquí destes 4 alumnos meus e boa xente. Que tal estades? Ben. Hoxe viño un pouco cansa porque tocou excursión no cole e había que preparar todo, a merenda, a roupiña, os por si acasos. É normal que veña cansada, porque ao final veño cansado eu e non teño fillos nin responsabilidades para canto máis ter que madrugar para facer 80.000 cousas que implican ser mamá. Bueno, eu entendo, sei que é moito andar a apurar, preparar todo, ainda ter guesantes para telo todo listo pa elas. Ao final xa me metín no papel, xa arranquei e veña, pa adiante. Imos a comezar a clase e imos empezar como sempre con mobilidade articular, vale? Comezamos dende arriba, dende o pescozo, dibuixando círculos suaves. Imos cambiar o sentido dos círculos. Bueno, rapaces, como estades? Como estades de ánimos? Bueno, un pouquiño canso. Eu teño maniotas. Ah, tedes maniotas? Sí. Ai, pois eu xe estou moi ben. Noemi que di algo de que está... Eu estou un pouquiño cansada. cansa, hoxe que dormí un pouco. Imos cos sombreiros, dormestes pouco? Sí, dormí un pouco. Non é esa única entón, O sea, acompáñese no sentimento, non? Gracias. Eso, imos hacia as cadeiras, dibuixando círculos. Bueno, non vos preocupedes que rápido nos animamos, vos tamén na casa. É normal empezar un pouquiño así apagados e a medida que vai transcurrindo a clase vímonos arriba. Cambiamos o sentido. Moi ben. Claro, na miña casa era eu só, eran outros tempos, entonces daquela non había tantas excursións no colexio, ni se facían esas cosas. Recordo as excursións de cando era pequena, sí que recordo. Recordo unha concretamente, descubrín que era alérxica a un tipo de polen ou gramínea e cheguei cos ollos pequeniños. Recordo unha en especial, que fomos a Sogama. Eu non sabía o que era, fun todo contento, pero claro, chegábamos ali, unha fábrica de reciclaxe, cheiraba aquelo fatal, o sea, a peor excursión da miña vida. Vomitei, de feito. E imos empezar co quecemento, o que imos a facer é moi sinxelo, vale? Imos a manter os brazos estendidos, cos halteres de mans aquí, e imos a levar talóns nada máis, vale? Subimos, eso e baixamos controlando a baixada, vale? Subo, poñome de puntillas, eso e baixo despaciño. Imos aí quentando a zona dos xemelos, activando un pouquiño o tren inferior. Eso é... Uns 30 segundiños aproximadamente. Eso, manteño. Todo ben, chicos? Sí. Vale. Anxo está moi calado, non? Si, hoxe Anxo está un poquinho calado, non sei Porque que lle tamén pasou. dormí mal. Tamén dormir mal. Fixeronche dormir mal, Anxiño. 3, 2, 1... Vale, agora o que imos a facer é encollemento de ombreiros, vale? Imos a levar os ombreiros cara as orellas. Aí. Subimos, mantendo sempre os brazos completamente estendidos e levamos os ombreiros ás orellas, traballando a zona un poquinho do trapecio. Eso é, sin flexionar os cóbados. Moi ben. Seguimos aí tamén ao redor de 30 segundiños, activando un poquinho o tren superior. 10 segundiños nos quedan, ánimo. 5, 4, 3, 2, 1... Moi ben. As miñas lembranzas son os fins de semana, sobre todo os domingos que íbamos a Viveiro, a Covas, a praia. Se teño que destacar os mellores momentos ou que lembro máis bonitos de viaxes, sen dúbida foron os que fixen cos meus pais en familia e co meu irmán. A medio camiño había unha parada obrigatoria que era nunha curva moi pronunciada que ali parábamos todos a facer pis.
Entonces, xa, falta pouco para a curva. Tuveras ganas ou non, había que parar. Entón, porque senón non facía da creatinas que agardar hasta chegar a Viveiro. Despois metíanos 14 horas na auga hasta que salíamos tus arrugados. Destes teño moi bo recordo e ademais sempre lembro pois, felices, non? Que éramos todos cando viaxábamos. E imos a pasar ahora sí xa a parte principal, de acordo? Entón, o que imos a facer, o primeiro exercicio é o exercicio de remo. Colócome nesta posición, eu separo os pés a anchura das cadeiras, levo o cu un poquinho hacia atrás, as pernas semiflexionadas, os brazos completamente extendidos á altura dos ombreiros e aquí vou a facer como se estivese remando, vale? Importante, collo e levo os cóbados preto das costelas. Flexiono, estendo. Eso é a espalda completamente reta, sacando o peito hacia fora, miramos o frente. Primeiro, o que ven sendo os dediños miran cara as rodillas, aos xeonllos, e despois miran un a un, o sea, míranse entre elas, vale? Últimos segundos, unha última, vale, volvemos, e imos a repetir este exercicio unha vez máis, vale? Imos a facer 2 series de 10 repeticións. Entón, volvemos á posición inicial, o cu hacia atrás, espalda completamente recta, sacando o peito hacia fora, estendo brazos e aí levo hacia min. Levamos hacia a zona do ombligo e cos cóbados preto das costelas. Manteño mirado a frente e solto aire, activando aí o core. Eso é. 2 máis. E unha última. Moi ben, relaxo. Relaxamos ombreiros, relaxamos pernas. Hoxe Edi ven de obrero, pero axustado. O sea, foi boísimo porque, claro, era imposible non velo chegar. Se veñen os marcianos, enseguida localizan. Xoin, de noite se perde, toin, é o primeiro que se ve. Vale que o chaval está moi fuerte, pero tampouco fai falta vir con esas camisetas así, marcando e lucindo demais, E ora imos a facer un exercicio na mesma posición, pero que se chama os paxaros. Imos a facer tamén 2 series de 10 repeticións, de acordo? Entón, o que imos a facer, chicos, é colócome na mesma posición que estaba antes. O que fago é collo aire e como se fósemos un paxariño. Elevo, vale? O peito hacia fora, ombligo hacia dentro, apretando os glúteos, activando o core. E arriba, cando elevo, xunto escápulas. Controlo a baixada. 2 máis. E última. Moi ben. Relaxo uns segundiños. Como estamos? Tira, tira. Vale. Jolín. Noemi, xa vas despertando. Despertar de vez, Así me gusta. Pouquinho a pouco na casa ímonos activando. Ben, imos a facer o mesmo exercicio. Colocámonos de novo, vixiamos ben que a postura sexa correcta, vale? Colócome aí, e sacando o peito para fora, xuntamos escápulas arriba, e volvo. Xeonllos semiflexionados, eso é. Moi ben. Sacamos, inclinamos un poquinho hacia adiante con uns 45 grados, vale, de inclinación. Eso é. E activamos aquí a zona escapular. Activa. Eso é, moi ben, Estrella. E apreta cu. E, home, activamos todo o corpo. E sonríe. E relaxamos. E sonríe. E relaxamos. Aí, relaxamos zona de ombreiros, espaldas, cervicais. Bueno, é que di cos exercicios, respira, peito para fora, culo para atrás. As escápulas, o brazo para ali, a respira, traga para dentro, bota para fora. O estou para non caerme, o estou para facer exercicio, o estou respirando, culo para atrás, cor activado. Eu decía, isto é como cando sacas o carné de conducir, que che din o retrovisor, embraga, mira o freno, pon o intermitente, tú dices, a mí non me chegan as mãos, nin os ollos, non. Sabes, unha non lle dá a vida para diafragma, non me dá a vida, a concentración. E agora imos a pasar a facer un exercicio parecido ao primeiro, que era o remo. A posición é prácticamente a mesma, pero vai ser a posición final. Comezamos na posición final. Entón, se vos acordades, antes estábamos aquí
elevamos os brazos hasta aquí, vale. Pois ora imos a comezar nesta posición. E o que imos a facer é traballar os tríceps. Entón, mantendo os cóbados ben preto das costelas e os halteres de man aquí cerca do peito, collo aire, estendo como se estuvésemos esquiando, máis ou menos. Estendo hacia atrás e volvo á posición inicial. Eso é. Intento manter a zona escapular aí activa, o ombligo hacia dentro, peito hacia fora, a mirada á frente, estendo e volvo. Dúas máis. E última. Moi ben, relaxamos. Imos notando como estamos traballando todo ese tren superior. Estamos ben? Sí. E a concentración tamén, Sí, son moitas cousas que hai que activar, vale? Pero eso, ao principio, pode vos costar un pouco, pero despois xa... Pero é cuestión de práctica. En canto tes práctica, recolles o intríngulo e esas cousas, despois xa vai todo máis de corrido. Imos a repetir o exercicio, outra serie de 10 repeticións. Volvemos a colocarnos, xa me coloco nesta posición como estaba antes. E agora, cóbados preto das costelas e exhalo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Xa vamos notando o calorciño no corpo, verdad? Carai. Vanse cargando tamén esas cervicais, ombreiros. Estamos traballando todo o corpiño do tren superior. Relaxamos uns segundiños e agora o que imos a facer, imos a traballar solo cunha mancuerna, vale? Cun brazo e cunha perna, sempre o mesmo. Manteño outro aquí porque tampouco pasa nada, se queremos deixámolo no chan, pero imos a traballar ahora co brazo dereito e a perna dereita. E o que imos a facer é moi sinxelo. Imos a facer 10 veces a cara adiante, bon, ca perna dereita e o brazo dereito, estendo. E volvo á posición inicial. Eso é. Cando queiras, Noemi. Sin levantar o brazo máis da altura Eu dos teño que ombreiros. pensar, chavales. Eso é. Acompaño ca perna. Anxo non fala, cando fala sentenza. Deso que está canso. E unha última. Moi ben. E agora imos a cambiar de brazo, de acordo? Brazo e perna. Agora imos a facer ca outra. Collemos aire e soltamos. Eu teño claro que Eso. con este tipo de clases as floxeces dos brazos Eso, Desaparecen todos. vamos a endurecer todo o corpo. De aquí salimos mallaos. 3 últimas. Acompañamos ben ca perna. E unha última. Moi ben. Como imos? Ben? Ben. Sí, sí, porque Anxo é moi simpático, porque ele é simpatiquísimo, pero xa chegará o seu momento e xa o vacilarei eu tamén. Bueno, porque os piques sempre son vos e máis e así lle axuda a despertar un pouquiño. Porque claro, dime, empeza cando queiras, porque eu estaba concentrada en saber cando iba a arrancar. Sabedes que a coordinación non é o meu forte, entón, se iba para a dereita e levantaba o brazo, tiña que levar a perna tamén, e iso tiña que mandar yo ao cerebro. Moi ben, e agora o único que imos a facer é repetir o exercicio, unha serie máis de 10 repeticións e comezamos co brazo e perna dereita, vale? Collemos aire e soltamos hacia diante. Activamos. Ese ombligo ben hacia dentro. Cada vez que exhalo para activar o core. Iso é. Moi ben. Quedan 3. E última. Perfecto. E agora xa imos a cambiar outro brazo e outra perna, collo aire e imos alá. Moi ben. Xa noto a Noemi como lle cambiou o humor. Xa noto activada, verdad? Sí. Así me gusta. non a piques que como se lle escape o halteres, lévalo ti. 2 máis. E última. Vale, relaxamos ombreiro, relaxamos pernas e só nos queda un exercicio máis, vale? Parecido a este. Eu na escuela, cas miñas nenas, sempre lles digo que tes que sorrir e que tes que disimular o esforzo que estás a facer. Entón, bueno, para min é normal, pero bueno, xe pasouse. Pois deulle caña.
Ahora, o que imos a facer é, en vez de ir cara adiante, imos ir cara a un lateral, vale? Entón, imos a elevar de forma lateral e vixiamos que non elevemos máis da altura do ombreiro, vale? E os brazos semiflexionados, de acordo? Vénse problemas. Exacto, despois veñen os problemas. E non nos queremos mancar na casa nin aquí, de acordo? Listos? Listo. Vale, pois collemos aire e imos comezar sempre ca dereita, vale? Collo aire e imos alá. Eso é. Estendemos ben esa perniña. Brazo semiflexionado. Van 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E ahora tócanos outro brazo, outra perna. Collo aire e imos alá. Moi ben. ¡Ánimo que estamos acabando! Quédanos 3. Perfecto, relaxamos ombreiros. Veña, ánimo que xa estamos terminando. Na que estado facendo de maravilla, non me cabe dúbida. Imos alá. Teño unha pregunta. Dime. Cando damos o paso, as pernas están completamente estiradas. Semiflexionadas tamén, vale? Non fai falta estirar completamente a perna, non fai falta bloquear. Semiflexionamos un poquinho o xeonllo, igual que o brazo, vale? Perfecto. Déxate fluir. Collemos Se me deixo aire fluir, caese e máis comezamos ca dereita. Eso é. Quédanos 3. E última. Perfecto, e vamos xa. Brazo izquierdo e perna izquierda e xa terminamos. Imos alá. Eso é, campións. Ombligo hacia dentro. 3 máis. E última. Moi ben, relaxamos aí zona de ombreiros. E agora si imos a deixar os halteres de mans ao ladiño. Porque lle preguntou ao profe que a ver si había que ter a perna, non sei que, ya a min xa bastante me costa levar a perna, pois a perna vai como vai. A ver, si Noemi díxome déixame fluir porque ao final ela como vai facendo así, pero claro, preguntelle porque tiña dúbida, porque a verdade é que unha vez levaba a perna co xoño estirado, outra vez ia doblando e me fixando en Edi. Pois se vai un poquinho flexionada, vai un poquinho flexionada, que coincide que tiña que ir flexionada. Casualidade ou concentración, non o sabemos. E agora imos a pasar aos estiramentos, como traballamos tren superior, sobre todo, tema de espalda e demais, o que imos a facer agora, imos a separar as pernas, levamos os braciños ben arriba, e agora, esta zona dorsal que fixemos antes co tema do remo, imos alá, e mantemos aí uns segundiños, estirando ben os brazos, temos que notar todo o traballo por aquí, ai, aguantamos. Ten cuidado, Edi, a ver se che vai rachar a camiseta. Gusta che miña camiseta de tráfico? Gusta. Pois ten cuidado, non che metan a multa, eh? Cambiamos, seguimos para outro lado. Manteño aí, eso, aguantamos aí uns segundiños. Moi ben. Imos ao centro. Collo aire aquí e vou a doblar dentro da cintura para relaxar esa zona lumbar. E onde cheguemos, vale? Manteño aí onde cheguemos, uns segundiños. Aí. Aguanto. Abre máis, a ver se tocas o chan. Subimos despaciño. Ahora imos tirar o ombreiro hacia nós. Vamos a quedar este exercicio e estiramento de tríceps, vale? Para rematar. Moi bo traballo na casa, estou seguro que fixeron de maravilla. Aquí tamén empezamos con un pouquiño así apáticos, sobre todo Noemi. E ahora, vamos, repetíamos, verdad? Casi. Apática. Cambiamos de brazo. Aguantamos uns segundiños. Imos ir ahora a elevar o brazo, empuxamos do cóbado hacia baixo. Estiramos aquí a zona dos tríceps que traballamos antes
na posición de remo, sobre todo, a extensión de tríceps, e cambiamos de brazo. Aguanto aí uns segundiños. Moi ben, e damos por finalizada a clase. Moitísimas gracias por estar sempre aí. Damos por finalizada unha clase máis aquí en Pulso Activo. E recorda, mantén o corpo en movimento sempre, ainda que sexa un pouquiño cada día. Eu son Edi, o vosso adestrador. Moitas gracias por estar aí. E recorda, mantén o pulso activo. Moi ben, rapaces, sí señor.